O presidente da Deputación, José Tomé, e o alcalde de Lugo, Miguel Fernández, supervisaron as obras que está a cometer estes días a institución provincial na vía que conecta con Turiz desde a Nacional Sexta ca LUP 4304 no Páramo, en a que a Diputación leva investidos preto de €500.000. Os dous mandatarios visitaron o treito que se está a executar neste momento, entre os puntos kilométricos 3,7 e 9, cun investimento de case €230.000. Os traballos, que contan cun prazo de execución de 2 meses, consisten na pavimentación con aglomerado en quente tras a reapertura de cunetas. Posteriormente, procederase a pintar a sinalización horizontal mediante marcas reflexivas brancas. Este proxecto súmase ao que vende a adxudicar a Xunta de Goberno do pasado venres por algo máis de €200.000 e que afectará a outro tramo desta vía, o que vai do punto kilométrico 9 ao 13,4. Tomé Roca destacou a importancia desta actuación por tratarse dunha vía que dá servizo directo aos concellos de Lugo, o Corgo e o Páramo. É moi empregada pola veciñanza, sinalou, e ten moito desgaste polo tránsito de vehículos agrícolas. O rexedor, pola súa banda, valorou a relevancia destas obras para mellorar as comunicacións entre diferentes núcleos do rural de Lugo.